mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Cobi, necesito que me fagas un favor moi grande. Caí unha carteira ao mar e non teño cartos para tomar un glorio. Cando e colle, xa che devolvo os cartos. Facía cho de boa gana. A que non lle caía a carteira ao mar 100 ou 200 veces. Pero mira que casualidade, que eu tamén estou sin ela. A donde che caíu hai moito fondo? Será como un barril, sin fondo. Levou na Ricardito 3.000 euros. 3.000 euros? E de onde carallo sacates ti 3.000 euros, Cobi? Os lubricantes, as langostas e o marisco que tiñamos no viveiro, dixéstesme que morrera por culpa da auga. Morreron por culpa da auga que lle botaron fervendo os do Percebedouro. E se non che paguei, fui porque non viñastes ao mar. Ai, non, e foi Ricardito logo. Mal, amigo. E se non fun ao mar, Cobi, foi porque tuve en gripe. A gripe metesteste. Gripe 2 meses. A Ricardito é da miña sangre, meu neniño. Estaba triste. Estaba triste. E darse 3.000 euros. Ahora estará contento, non? Contentísimo. E díxome que nun mes xa mos iba a devolver. E como vai ser iso? En que negocios anda metido? Deporte, Pinto. Ese sí que é un bon negocio. Fútbol, béisbol, golf. Ricardito metióse no golf. Ricardito Ballesteros. O golf? Vos sí que sodes dous golfos apandadores, Cobi. E ti que? Valle de Cade. Pois recórdoche que para levar eses cochiños hai que saber polo menos onde se ten a man direita e conocer os números. Os paus van numerados e os furediños tamén. O meu é o mar. Aí non fai falta saber de números. Con saber contar os cartos se chega ao bondo. E o gol creo que se fai no monte. E iso non é o meu. Pois para Ricardito non creo que sea tampouco. Cobi, aquí no monte hai toxo. E nos prados moita auga. Paso a Ramiro Ballesteros, o novo cabeza de serie mundial. Cobi, tes un afillado que é o millor entrenador de golf do mundo. É o primeiro día xa lle tines as bolas. Aquí algo falla. É que teño moi boa vista e prendo rápido. Xa só me queda dar os últimos 5.000 euros pola definitiva clase. De aquí ao máster de Augusta. Terás vista, Ramiro. Pero dame que Ricardito ten máis que ti. Cobi, hai que ir ver ese entrenamento, eh? Ricardito? Sí, Tráeme o drive. moi ben. Gracias, chaval. Virdi! Sí, señor Ramiro. E con outra clase máis xa te podes enfrentar a Tiger Woods. E por outros 3.000 euros, claro. Ricardito, non me ibas devolver os cartos. Ui, a tal hora xa os gastei todos nas bolas. Pero vai-te pola area que andan por aí, E así xa quedamos en paz. Non che debo nada. Se fores meu sobrinho, eu non che quería nada. Únicamente un par de bolas. Con eso xa me conformaba. Para mariñeiros nós. 3. 4. Que? Cantos hai?
4. 3 túas e unha miña. Que suerte tesos. Os burros chamanlle suerte ao saber. Veña, vai pagando. Saber vaime saber a min o sol e sombra que vou tomar a túa conta, verdad, Marcial? A conta dela é un dicir que sean 2 sol e sombras. E logo, estás de santo? Pois eu vou tomar un ponchelo. Ponche con hielo. O pelo é o que che está tomando. Ou non o ves? Moito non ve, non? Pero sinto. Eu teño sentimentos. E doime que se aproveiten de min. O mismo dirán os turistas de ti cando lle vendes os cupóns caducados. Sí, pero a ilusión non lle quita ninguén. Nin a ti os cartos. Que eu sepa, en todos os xogos as trampas están permitidas. Iso sí, se te collen, pagas. Pois eu pago sempre. Porque xogas aos dardos, ás cartas, ás canicas, aos dados, ao tiro ao blanco. Ramiro, se queres ganar, tens que xogar a algo no que non importe ver. Únicamente as escondidas. Mentres conta para que os demás se escondan. Pero dame que hasta eso iba a perder. Ramiro, mira, ti non fagas caso. Se queres xogar a iso, avísasme, que eu xogo contigo encantado. E máis, ti mira o honrado que vou ser, que primeiro vou deixar que te escondas ti. Vale. De pequeno, nadie quería xogar comigo porque se acababa o recreo e eu andaba buscando pola xente. Pois nada. Veña, ti escóndete que eu conto ata 50. Sin mirar, O porto é aquí na barra. Por fin podo xogar as escondidas. Pinto, Cobi, xogades. Cando queiras xogar ao golf, conta con nós. Nós agora imos de tomar un sol e sombra a conta do que perde. É o que cobran os árbitros observadores. Paréceme ben. Uns observadores neutrales. Eu vou tomar outro ponchelo. Marcial, prepárate para afrouxar a carteira. Nunca perdín ao escondite, non creo que hoxe sexa a primeira vez. Eso verémolo. Conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Pinto, non che pareció ver que alguén fixo trampa? Non me jodas, Rafa. Tratas de comunicarme de que hai xogo revolto. Xogo revolto, non. Iso é un empate, un renuncio. Pretendes decirme que hai que parar o xogo e facer que Marcial pague todo por espiar mentre se escondía Ramiro? Ei, a ver, teñamos a festa en paz, Tomadelle outros sol e sombras que este se invito eu. Pinto, non che quixen dicir o que ti dis. Marcial, sigue contando. 29, 30, 31, 32, Come? 33, 34, Para xogar a esto 35, 36, hai que ter moita 37, vista. 38, 39, 40. Vou! Por mí e por todos mis compañeros. Por Ramiro, perdeches. Ahora escóndeme eu, contas ti. E non mires, Mirar pode mirar. Pois non vexas. Eso xa non. Para mariñeiros, nós. Carallo, Aurelio, que tes un gorro ben bonito logo de onde compraches. En Milán, para as carreras de cabalos. Hombre, que sorpresa! Canto tempo! E cando chegachedes logo? Facía ben de tempo que non vos vío. Carmen, menos Juás, Ou moito me equivoco, ou ti és Cobi, non? E logo ides pasar moito tempo por Carmariñas. A mitad máis outro tanto. A que carallo ven isto logo? Porque isto xa logo parece a película da marmota, que tades a todas as horas e todos os días aquí. Non hai máis sitios no mundo? Supoño que o dicirás por Coviñas. Eu anduve na mercante, nas plataformas, nos petroleros. Estou farto de andar polo mundo. É o mundo comigo. De andar contigo a remasos. Modesto da collona, xa che ten a medida das costillas tomadas. Covi, para levales ainda hai que ter corpo. Como o teu. Pero de verdad que non tendes outro aliciente máis que non sei o beber. Carmiña, dormir ainda dormimos algo. Ti xa nacestes dormindo. Carmiña ten razón. As xentes deste sitio non teñen máis recorrido vital cada casa ao cementerio. E como únicas estacións, a iglesia ás veces ou a taberna ás veces. Normalmente, o que vai a unha non vai a outra. Únicamente tendo 2 corpos. Ou un partido ao medio. Covi, perde cuidado, que se eu tuvera 2 corpos, ningún deles iba a ver a Don Benedito. Un a pensar, e o outro a manter relacións humanas na taberna. Pois fora daqui tamén podes pensar. E tabernas hai moitas. Taberniñas, Carmen.
Este é outro mundo. Sí, señor, Cobi. Isto é como a Academia Ateniense. Para que carallo queremos conocer escoliñas como a de Don Bruno? Que te dei, ó. Pero agora que a primavera, o mundo cambia, vos encerrados non vos enterades de nada. Co bonito que ten que estar o Caural. Monte, selva, jungla. Sabe Dios o que hai no medio de tanto estrume. Uf, que medo. É o peor. É que ali hai que pagar todo o que se bebe que non nos conoce. Antes morto, que arriesgarme a quedar sin beber. Pois que pena, porque eu tiña pensado invitarvos a un fin de semana romántico, pero daquela nada. É que a min a primavera volveme medio animal. Xa sabedes, la primavera, la sangre altera. Que, Aurelio, ti conoces o Caurel? Non, pero sempre me levou a idea de ir dar unha volta. Para mariñeiros, non. Cobi, non seas anifofa. Sal de aí. Estás escapando de mí ou parece? Cobi, que te estou vendo. Quer salir? Cobi! Ai, Cobi! Eu? É porque hei de escapar. Por quê? Porque és un cajón. Pero estás jodido. Porque no mar hai auga e no Monte Toxo. Estás rodeado. Eu non vou a ningún lado. Nacín aquí e aquí quero morrer, pero non tan xoven. Pero xa estás nas semifinales, Cobi. Pancracio foi pouco rival para ti. Xa, que eu solo que me lo pea que tiña. E ten 90 anos. Tiña. Cao. Chámalle como queiras, pero ganastes por cao. E gracias ao teu preparador. Cobi, non hai que baixar a guardia. Imos de aí pa taberna que logo che toca, veña. Pois vai a eventos culturales monta Paco. Se montara campeonatos de ajedrez en vez de campeonatos de boxeo... O que, Coviñas? Co nivel que hai en Cormeriñas, as partidas serían eternas. E hai que aproveitar que están os balleneros en terra para ganar os cartiños fáciles. Fáciles para ti, pero os balleneros pescan máis ben pouco. Mas que nós. E giranlle da casa. E nós que? Inteligencia e talento, Cobi. É con que me toco. Nada, tócache con fácil. Se lle ganas xa estás na final. E quen é? Ramiro. Pero que dis, Pinto? Fala claro, non será con Ramiro. É que ten Ramiro. Haste de queixar. Ramiro é cejo, Pero eu son peso mosca, era macropesado. Aire, Cobi. Ramiro está cheo de aire. O malo é que o aire tamén pesa. Se lle aguantas 3 asaltos, 3 solamente, cai de rengado. Únicamente escondéndome, pero no cuadrilátero non podo. Precisamente por ser fino, podes te camuflar cas cordas. Pero ti guíate por min, Cobi, que vas ben. Sí, xa sei. Eu vou sempre ben, pero acabo moi malamente mal. Imos de aí, ver se acabou outro combate. Porque ese é o que vai facer o posible que ti ganes a bolsa do torneo noqueando. Cobi. Imos. A ver, Cobi, imos de aí, Cobi. Vamos indo. Cobi, veña, vamos indo. Que metía Ricardito. Cloroformo no primeiro asalto. Cobi, non seas tan cajón, Non seas tan cajón. Ricardito vai sin entrenador. E ademais ten o centro de gravedade nos tobillos. Quixo dar un uppercut, desequilibrouse e caiu solo como a merda. E de hostia que levou contra o chan, quedou cao.
Ladies and gentlemen, señoras e señores, o ganador desta noite no terceiro asalto por KO, the winner is tonight, retrieve the ring of the KO, Generosa Gata Loca Outeiro! Cobi vai todo sobre rodas. Generosa xa está na final. Solamente lle tens que ganar a Ramiro e ti tamén estás na final, chaval. Pinto, estou pensando que todo o mundo ten que marchar da casa algún día, Vouche facer caso e vou a migrar para o monte. Cobi, ti guíate por min que vas ben. Pa o monte quen vai ir vai ser Generosa. Arreglei unha noite con encanto nunha casa de turismo rural no Caurel. Solamente se ten que deixar caer no primeiro asalto. Pois vai aviado, o que vai a unha noite con Generosa pa cura. Pudestes aforrar os cartos, porque do hostia que lle metía, arrancaba a cabeza do sitio. Iso é o que quero oír, home. O meu trije de Madagascar. Sí, señor. Vamos ir pa aí. E vaslle meter unha hostia a Ramiro. E vas zapatear con ele. E así meteste ti tamén na final. E xa está. Vamos, chavalote. Ánimo. Ladies and gentlemen, welcome to the Corps Marines Squad Warden a esta magnífica noite fusilística. Nunha esquina temos a un campeón, a unha bestia indestructible, imbatible, 190 kilos en canal, o destructor, o salsadora metálica, Ramiro! Por outra banda, temos a unha bestia con 15 kilos en cada zapatilla, calcetís de lana gordos, o máquina, o destructor imbatible, o trije de Madagascar. Vas levar unha camada dos. Quero un combate limpio. Non quero golpes baixos, patadas, mordiscadas. No voso caso é casi imposible. Escupitajos nin patadas nos huevos. Estamos? Que dé o comenzo o combate. Vaya para onde vaya, cáseme como un coneso. Que vista ten o cabrón. Cobi, non é vista. Son ulideiras. Para este reglo eu. Vou-te lavar un pouco para que non lle cheires. É o que tens que facer agora. O que tens que facer nada máis alga daslle no fígado. E tan pronto doble po lado. Tiraslle dos cupóns e zapateaslle no chão. Cai redondo dun ataque. Iso é infalible. Veña, chavalote. Vi geliñas máis valientes no meu geliñeiro. Desta vez salvou a campana. Este temporal de hostias non hai que anopar. Cazos o búho, o cabrón. Tome, debo. Pois non o entendo. Porque lavar leveita conciencia, Acabáramos. Hai que sacar inmediatamente esta cadena cu Cristo que a Virgen do Carmo. Non, por favor.
Eles protégenme. Que te protegen, come. Ao revés. Co tintineo desto. Ramiro sabe por onde andas en todo momento. É por eso te colle seguido. Hai que sacalo. Veña, chaval. És un valiente. Ánimo, que eso trige de maja das cara, Veña. Vamos, fiera. Tiras de dos cupóns e zapateos de luz. Rancho de luz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! ¡Canto! ¡O trige de Majadasco! Kobe, vistes o que ter un entrenador? Non solamente te clasificates pa final, que xa tes ganada, senón que vas ter a suerte de pasar unha noite romántica nunha casa rural con encanto no Courel, chaval. ¿Qué? Os boxeadores non celebran reunión da terceira idade. Haste de queixaron? É cego. Pero eu son peso mosca, ela é super mostrenco. Merda. ¡Lento! Pero non chegaches. Non estaba de ser. Ahora lo teníamos nosotros. Vamos arriba, le hemos cortado. Of the cow. Paso a Ramiro da Castiñeira. Paso a Ramiro Ballesteros. O último, O novo cabeza de serie mundial. Como tes un afiliado que é o mellor entrenador de golf do mundo. Silencio. Que se converte en vinagre al final. 39, 30, 31, 32, 33, 34...